Luisa Piñeiro volve á primeira liña da política. Faino da man de Luis López, que hoxe anunciou que será número 2 do Partido Popular da provincia de Pontevedra como a súa secretaria xeral. Eu son dos que digo que ninguén é imprescindible, pero Luisa no Partido Popular de Pontevedra é necesaria. Por lo tanto, xa digo, eu lle agradezco infinitamente que me aceptara este reto, sobre todo tamén lle agradezco a ilusión e as ganas desde o momento en que aceptou, porque tamén me transmite a min as cousas como son. E logo, bueno, pois é unha persona da miña máxima confianza. Piñeiro foi alcaldesa de Moraña entre 2011 e 2020, cando foi nomeada delegada da Xunta en Pontevedra. Desempeñou o cargo durante 5 meses ata que dimitiu tras ser condenada por prevaricación e fraude. Finalmente, hai 2 meses, coñecíase a decisión da Xustiza de absolvela de ambos delitos. Eu, unha vez que remata este proceso judicial que tiña aberto, o sea, eu seguín traballando en Moraña en política cos meus compañeiros e, bueno, estaba moito en contacto con eles tamén. E, bueno, eu creo que unha vez que había unha oportunidade, a decisión iba a ser tomada deste xeito, vamos. A política, bueno, dicía un compañeiro, me apasiona, a vivo moito e me gusta ese traballo. Creo que tamén froito pois deses resultados que tuven ao longo de toda esta época. O de Luisa Piñeiro e o primeiro nome do seu equipo que López fai público. A súa é a única candidatura a presidir o Partido Popular Provincial, polo que será proclamado como substituto de Alfonso Rueda esta fin de semana no Congreso que a formación celebra en Vigo. Isto, pois, tampouco non é unha cuestión de resarcimento nin de xustiza. O resarcimento, por vai no Terela desde o momento en que vai a ser, reitero, un piar básico e clave para lograr uns excelentes resultados nas eleccións do ano 2023. Unha persoa moi, moi preparada desde o momento en que ten un coñecemento moi amplo da vida municipal. Tanto López como Piñeiro coincidiron á hora de sinalar as eleccións municipais do 2023 como principal reto para o Partido Popular. Despois desta fin de semana comezarán a traballar para preparar a formación de cara a cita coas urnas.